San Xoán relacionase tradicionalmente coa sardiña, pero tamén coa carne. As fogueiras da Noite Máxica van acompañadas en moitas ocasións de grelladas cun dos pratos típicos da gastronomía galega, o churrasco. A noite de San Xoán está ao chegar e con ela as sardiñas, as fogueiras e as parriñadas. Non hai 23 de xuño sen unha cea na que o protagonista no trasano é o churrasco. As carnicerías comezan esta celebración a época de maior volume de venda de produtos, coa costela de porco como principal protagonista. Sí, a verdad que empeza a venderse un pouquiño máis para asar, porque a verdad que o tempo xa apetece para asar fora, e sobre todo porque o próximo luns é a noite máxica do ano, a noite de San Xoán. Entón, moita xente xa se está anticipando e vai levando para as súas neveras ou para congelar cousas xa para o próximo luns. As dúas cousas, pero bueno, o protagonista, sobre todo do San Xoán, é a costilla de porco, a de tira sobre todo. Costilla de porco, criollos, panceta, despois costilla de ternera ou mamiña tamén teñen moitísimo éxito o que ven sendo os criollos, os chourizos, todo ese tipo de cousas que se presta para asar, pois a verdade é o máis demandado nesta semana do ano. Outro dos elementos estrela que non pode faltar no lume é o chourizo. Nos últimos anos colleron forza, motivado en parte pola suba de prezo da carne, facendo que baixara mesmo a cantidade de porco ou tenreira. Chorizo parrillero, chorizo rojo, efectivamente, para asar, que este pouco curado, que este máis ben fresco, para que quede jugosiño na brasa. A verdade que sí que se vende cada vez máis, porque a verdade que é fácil de asar, ao fin e ao cabo un chourizo vai feito, como candí, podese consumir crudo incluso, entonces simplemente é darlle un pouquinho de calor, 10-15 minutos estás a xente a comer na mesa. Entonces, ao mellor sí que se está deixando de vender costilla de porco a eses niveles de antes que case se levaba unha tira por persona, agora a xente leva media ou unha tira para cada tres e leva un pouquiño máis de panceta, de criollos, chourizos, esas cousas que podes meter nun cacho de pan e sempre triunfan. En canto aos prezos, depende do comercio que se acoda, pero a meirande parte deles móvese en valores como os 11 euros por kilo nos chourizos, ou 7,50 na costela de porco ou 13 na tira de tenreira. Pois no que é no chourizo anda aproximadamente nos 11 euros o kilo, no noso caso facémolo nós, é un chourizo completamente casero, no criollo anda un pouquiño máis barato, nos 10 euros aproximadamente, a costilla de porco uns 7,50 euros, 7,90 dependendo da tira que sea, o que é en tenreira anda aproximadamente nos 13 euros, a tira de costilla de ternera, e despois o polo, pois dependendo se son uns tancos deshuesados, son marcados amplamente, andan nun precio que oscila entre os 5,50 e os 7,50 aproximadamente. Co San Xoán, as carnicerías dan por comezada unha época que se alonga case ata outubro e na que se rexistran os mellores números de venda en canto aos produtos para asar. Todo o verán e dependendo de como este o setembro, pois se aguanta o bo tempo hasta mediados de setembro síguese vendendo para asar e se xa a principios de setembro pois chega a chuvia, por así decirlo, a xente xa volve a tirar man do salado porque a xente leva 2 meses e pico sin comer o cocido e xa lle apetece, non? Si ven o tempo fresco nas primeiras de setembro. Entonces marca o moito o tempo en sí, pero o que é julio e agosto, absolutamente todo julio e agosto, e despois a primeira semana de setembro tamén garantizada.